Carlota per venir expressament a participar d'aquest programa. Aquesta és una activitat finançada pel Ministeri de Cultura en el marc d'un programa que es diu Afinitats Lectives, Converses Literàries a Llibreries. Comptam avui per aquesta conversa amb la Carlota Gurt i David, nascuda a Barcelona, escriptora i traductora. Ella, precisament traductora d'un llibre d'en Goethe que és Afinitats Electives. Sí, que l'he traduït aquest any, tot anava cap a mi. Va alineat, no? El títol que s'acampanya aquesta del Ministeri de Cultura. I ella, com a escriptora, té Cavalcarem tota la nit, un llibre que ha estat un llibre de contes, Premi Mercè Rodoreda. També té Sola, una novel·la, i ara, a principi de setembre, surt Biografia del Foc, que ja poden anar reservant aquí a la llibreria exemplars per tot el que arribi. Ella, a més, té tot un altre vessant com a traductora literària d'obres clàssiques i contemporànies de l'alemany en el català i de l'anglès en el català, i col·labora en mitjans com El País o 14, i anteriorment ha estat productora de la Fura dels Daus i del Festival Temporada Alta. També tenim amb nosaltres en Setxo Sende. En Setxo és escriptor, sociolingüista i glosador. Ell té un llibre que té una sèrie de llibres, en destacarem alguns, però el llibre Orixe, que té el Premi Blanco Amor, té el llibre de relats Made in Galiza, que també el tenim avui aquí, que aquest llibre està traduït en català com La venedora de paraules, justament està exhaurit, aquesta edició en català. És un llibre que ha estat traduït també a distintes llengües, entre elles el curt, i quan va ser traduït en el curt va guanyar el Premi Llibre de l'any. Ell també té distintes vessants de la seva obra adaptades en el món audiovisual, en el teatre, en manifestacions de la cultura pop, com puguin ser les de tassons, algun tipus de pintada de carrers, etc. Què més? També, en el cas d'en Setxo, és domador de puces en el Galizambo i el Circus. Això m'agradaria... No faràs una demostració. Gràcies, Carlota i Setxo, per ser avui aquí. Ells una mica l'objectiu que tenen és parlar un poc a cada un de l'obra de l'altre, i han llegit algunes coses, i fer una mica aquest diàleg per veure punts en comú, eventuals divergències, però sí que com a marc o com a preliminar els hi van demanar una mica com consensuàvem un poc l'estructura de l'acte, els hi van demanar una miqueta de diagnòstic, ja que com a cultura catalana i cultura gallega, per part d'en Setxo, que ens faci un diagnòstic breu, és complicat a l'hora de fer condensat, però una mica de diagnòstic de l'estat de la llengua i la literatura gallegues, i després en el seu torn, per la Carlota, el mateix per la llengua y cultura catalanas. Moi ben. Hola, que tal? Encantado de estar aquí, falando galego, que entendades, como eu entendo tamén o catalán. Entón é unha sorte. O certo que resumir en 3 minutos como está a situación sociolingüística literaria de Galiza é complicado. Sobre todo, é complicado se non o facemos en relación á situación política tamén. Así, moi rápido, vale? Moi rápido. Nos levamos 40 anos cun Instituto de Autonomía que basicamente así a esquerda soberanista non votou, e fruto dese Estatuto de Autonomía pois derivou un proceso de normalización lingüística non do galego, senón do castellano. Entón, realmente a lingua que se foi normalizando nos últimos 40 anos e que viña antes normalizándose xa desde a ditadura de Franco e 400 anos antes desde os reis católicos, pois non foi o galego, senón todo o contrario, non? Ese proceso de sustitución lingüística do galego polo castelán avanzou moitísimo. De feito, hoxe, por exemplo, a xeración da miña nai, que ten 70 anos, 77 anos, pois cerca do 80% desas persoas son galegofalantes, monolingües en galego. Mais a xeración da miña filla Estrela, que ten 14 anos, hoxe non chega ao 25% a xente que fala galego habitualmente, vale? É dicir, houve unha inversión en 2 xeracións, vale? Sí que nestes anos entrou o galego no ensino, na educación, non? Mais tamén dunha forma moi subalterna, é dicir, sí que hai varias xeracións de xente que podemos acceder a libros en galego,
que temos unha televisión de Galiza, que temos a presencia institucional da lingua pois na Radio Galega, na Televisión de Galiza, precisamente todos estes 40 anos que introducen o galego no ensino fai que haxa xente que se incorpore a ler en galego con normalidade, seguimos sendo unha minoría, non sei agora os índices de publicación do galego, pero creo que está alrededor do 20% do que se publica en Galiza, moi pouquiño. Tamén está condicionado por esta doble faceta que vos comentaba antes, non? Ese galego oficial, pois que é o que ten máis presenza na crítica ou no sistema escolar, é o galego que se escribe con ortografía española, e o galego reintegracionista está últimamente collendo máis forza porque hai unha serie de escritores e escritoras que son reintegracionistas ou que pasaron a ser reintegracionistas e que cada vez teñen máis conexión co público. E aí pois sinalaría e recomendaríavos a dúas autoras que son Teresa Moure ou Susana Arins, que despois seguramente fala un pouquiño sobre a semellanza coa obra de Carlota. Tamén quería sinalar que nos últimos 10 anos recuperouse e está revitalizándose moito a literatura oral, os glosadores galegos chamámonos regueifeiros, e así como pois, está desenvolvéndose o slam, que é outra forma de poesía oral, pois a regueifa está tendo moita importancia. Vale. En principio, vale, así... I per tant, no? No la coneixeu també una mica com jo, no? Jo crec que ara mateix la literatura catalana està visquent un bon moment, hi ha editorials noves, s'està publicant molt, s'està publicant massa, això és una altra cosa, però vaja, vull dir que és un moment molt efervescent, hi ha moltes línies, hi ha molt debat sobre, no sé, quan hi ha invasions del castellà hi ha un debat públic sobre això, recentment amb el consum preferent d'Andrea Genovar, que incorporava molts castellanismes. Vull dir que ara mateix jo crec que és un bon moment de la literatura catalana. Estem exportant més que mai, hi ha l'Institut Ramon Llull que fa una feina meravellosa i en 10 anys, no sé, un dia m'enviaven les xifres i és que s'ha passat de traduir 8 llibres catalans a traduir-ne, no sé, 80. Vull dir que realment estem sortint a fora i el fet de sortir a fora, d'alguna manera tenir el reconeixement que sigui exterior i que no sigui d'Espanya, és una cosa que crec que en la nostra literatura és molt important. De fet, ara, aquest últim mes, la revista Granta, que és una revista literària del món anglosaxó molt reconeguda, ha fet un especial dedicat a la literatura catalana. Vull dir que, d'alguna manera, la literatura catalana està de moda a Europa, podríem dir, una mica, i això ens beneficia. Ara, tota aquesta cosa que sembla que estigui tot també, la contrapartida és que és un mercat molt precari pels que hi treballem. Bé, hi ha molts llibres, el pastís és petit perquè hi ha pocs lectors, no de catalans, no en general, no hi ha pocs lectors en el món. Fa poc llegir unes estadístiques que la gent de mitjana a Catalunya llegeix 5 llibres l'any, 5. Tu llegeixes 5 llibres l'any, que llegeixin el teu, és gairebé un miracle, no? O sigui, jo penso, per què llegeixen el meu, amb tot el que poden llegir, per què algú es llegeix el bé, en fi. Vull dir que, clar, l'estat de la cosa lectora és el que és. Llavors, clar, la massa lectora és el que hauríem d'ampliar i com que no es pot, què passa? Que cada cop es publica més, però el pastís és igual de gran i, per tant, els que ens hi dediquem una mica vivim de les engrunes. I aquest és una mica el drama, que és el peix que es mossega la cua. I també hi ha, en comparació amb la cosa lingüística, que, clar, jo veig allò del gallec i a mi em fa molta por. Veus el que passa i és com si estiguessis veient el futur. Jo soc una mica pessimista, no? Però penses, és que clar, és que anem cap aquí de cap, saps? I no estem fent res per evitar-ho, perquè veus aquesta desconnexió de la joventut amb el català, que no sé com ho podrem revertir. I després també encara queda un petit reducte de gent que són catalanoparlants, però que a l'hora de llegir llegeixen en castellà. Jo quan em trobo un d'aquests, que a vegades van venen que els hi signi el llibre i em parlen en català i em porten un llibre en castellà. I dius, però com és que te l'has comprat en castellà? Perquè penso, potser s'han equivocat, i no s'han adonat que està, no? Diuen, no, és que en castellà ho troben més, però gent jove, fins i tot, troben com que sona millor, com allò de la tele que les pel·lícules doblades, llavors clar, hi ha una mica de prejudici amb el català. I, bueno, llavors hem de lluitar una mica amb tot això. Ja. Veure els potencials afinitats i eventuals camins divergents, no? Aleshores, Setxo, que has trobat d'allò que has llegit de Carlota, quins són aquests semellants que des abans i eventuals camins divergents?
Moi ben, pois, mirade, eu lín estes dous libros de Carlota. O certo que vos tedes que poñervos no noso caso, non? É dicir, eu a Carlota non a coñecía, nin a súa obra. Entón, Carlota envíame este libro, que é a tradución ao galego de Cabalgaremos toda a noite, non? E tamén despois leo o libro digital, son, non? Entón era, claro, era difícil, non? Non polo exercicio de ler, senón polo día de hoxe, por estar aquí diante de vos, diante de Carlota, e lanzarse ao precipicio de empezar a ler iso sabendo que estaba iso como expectativa, non? Estaba asustado, tiña pom, non? Vale. Empecé a ler polo libro de relatos, un libro de relatos curtos. Canta xente leu este libro? Fantástico. Vale. Gracias. Moi ben. Pois, eu son escritor de relatos curtos, entre outras cousas, de poemas curtos, de cancións curtas, de pintadas curtas, pero a miña motivación é o relato curto, é onde me sinto máis cómodo, non? Entón, eu collín aire cando lín o primeiro conto, o segundo, o terceiro, e sentirme como na casa. É dicir, sentirme como cando lín a Kafka, cando era moi noviño, non? Entón, isto xa yo dixen por internet, xa dixen. Gostei moito, estou gostando moito do libro de contos, vale? Precisamente porque considero que iso que facemos cando escrevemos contos, ou que fago eu, que é intentar captar en poucas páxinas unha representación pois dos soños, ou dos pesadelos, ou da sociedade, ou das emocións que temos as persoas, dun xeito persoal, cun estilo propio, pois foi o que encontrei aquí. É dicir, a medida que ian correndo un relato, un conto detrás de outro, ia coñecendo o mundo que me daba Carlota, non? Gostei moito, porque é un mundo moi complexo. Tomando apuntamentos, non? Dicía, isto que é literatura psicolóxica, psicosociolóxica, non? Gostaríame falar moito sobre isto, seguramente despois afonde un pouquiño máis, non? Mas eu nos relatos, por exemplo, sí que vin aí cousas que veñen directamente do mundo dos soños e que a min me recordaron moito a Dylan Thomas, un libro de relatos de Dylan Thomas que cando cheguei a Santiago me meteu nun mundo. Leches a... Non o leio. Buah, pois é impresionante. O último relato deste libro, non? O que cabalga os cabalos o cabo de noite, non? Ten unha potencia que de enviarnos a vivir a un mundo moi diferente no que estamos, cheo de paixón, de medo, pero sobre todo de moita enerxía, sobre todo que nos levanos a outro lugar, non? Hai unha serie de cousas, non? Como por exemplo, o desenvolvemento de imaginación, non? A mí, desde que era pequeno, por ser escritor, sempre dicían, tes moita imaginación, vale? As miñas fillas teñen moita imaginación, sí? E iso é o que hai tamén en Carlota, é dicir, hai a construcción dos mundos, non? Que co pé na sociedade actual, é dicir, estamos vendo neste libro pois unha serie de síntomas a través da literatura do que nos está sucedendo a nivel de parella, por exemplo, ou a nivel de familia, ou no marco das relacións sociais, non? Que é moi actual, é dicir, ese exercicio de actualización, non? A través da literatura, dos contos, do que estamos vivindo, sen que nos fale de WhatsApp ou das redes sociais, está aquí moi presente, é dicir, conto a conto vamos vendo, non? O que nos falta, cales son as motivacións para que haxe xente que quere desaparecer, non? As violencias que levamos dentro e que facemos normais, non? E por iso aí nese sentido, pois, o certo é que descubrín unha autora cun mundo propio que eu penso que é o máis difícil de encontrar, non? Cando collemos un libro
non sei se iso pasa a vos, eu hai moitos libros que collo, empezo a ler e teño que deixalos, non? E era o medo que tiña eu tamén con isto, non? Entón, este recomendovolo moitísimo, por máis cousas que teño aquí apuntadas un montón delas, vale? Mais, se ides conto a conto, ides descubrindo isto. Mais, eu teño un trauma persoal que foi que con esa novela Orixe, eu levei un premio que se chama Blanco Amor en Galiza, pero foi unha novela que escribín eu, Orixe, sufrindo moito, acababa de separarme e puxeme a escribir esa novela e foi unha novela moi dura, tiña unha parte moi creativa, un personaxe moi creativo que se enfrontaba con moita imaginación e cunha militancia poética e política ao mundo, mas tiña unha persoa que se enfrentaba desde a vertixe, tiña unha vertixe, non podía andar polo mundo e esa persoa xa tiña un lado máis relacionado co sufrimento, non? E eu esa novela, a pesar de que me deron o premio, non volvín a abrirla nunca máis, porque sufrí moito, sí. Entón, claro, sola, empezo a ler soa asustei-me. Teño que ser sincero, vale? Asustei-me un pouco. Porque o ritmo era outro xa. Eu, como son de... teño que confesar que teño unha conta de TikTok onde subo poemas de como moito 1 minuto e medio. Entón, sí que leo romances, vale, novelas de 300 páxinas, mas aquí o medo ante a expectativa creceu, vale? A medida que ia coñecendo o personaxe, pois fui me identificando moito contigo. A pesar de que non te coñecía, non? Fui me identificando contigo. Teño aquí identificación, autora... El sufrimiento, Vale. Que sucede? Que chegamos a un momento no que eu non quero estropearvos o final. Non quero facer isto, como se chama? Spoiler. Non quero facer spoiler, vale? Mais, sen facer spoiler, o certo é que esta novela crece moito. É dicir, vai crecendo, vai collendo un corpo desde os primeiros momentos no que unha muller vai para unha aldea, un lugar, un mas no medio dun bosque. Eu imaginaba no Courel, a montaña de Lugo, vale? Pero evidentemente era máis mediterráneo, non? Entón, esta novela vai crecendo e cargase de algo moi potente. E aí, pois, aí xa quería recuperar, por exemplo, algunhas cousas, non? De algunha escritora galega, non? Que tamén a vos, non? Que é o tema da liberdade, non? É dicir, eu cando acabo isto e fago así, digo, é como acabar de ler a construción dun mito, non? Unha muller, vale? Pois Circe, dime un mito, muller, madre, que agora non teño nosos. Estrela. Medusa, vale, ben, pois aquí está Mai, vale? Entón construíse un mito, que é un mito con unha enerxía que nos remove por dentro moito, vale? É dicir, é unha persoa que vai cara a liberdade, mais que hai un tema de fondo que é a loucura, que tamén enche todo de paixón, é dicir, unha novela chea de paixón. E falando sobre isto, por exemplo, recordei desde o século XIX a Rosalía, cando ia paseando soa por Santiago adiante, dicíanlle, aí vai a tola, aí va la loca, non? Vale, decía, aí vai a tola, vale? Porque esas mulleres que escribían libres eran consideradas loucas, non? Vale? Mais tamén agora, por exemplo, Lupe Gómez ten varios libros. Lupe Gómez é unha escritora, unha poeta de poemas moi curtiños, e ten poemas como, por exemplo, di: estou tola, pero non me van encerrar, porque eu son moi forte. Entón, claro, Lupe Gómez fala sobre putas, fala sobre loucas, di: estamos tolas, estamos ben e tolas.
Non sei canto tempo teño, supoño que un pouquiño, non? Ela ten que contestar por alusións, tamén tes que deixar Vale. un poquinho de contestar. Entón, teño moitas cousas aquí. Camille Claudel, que tamén acabou nun sanatorio, non? E dicía ela, Camille Claudel, dicía, censuraronme por ter vivido completamente soiña, desde o manicomio de Monteverges, vale? Por vivir soa, pois condenada, non? Por vivir soa, vale, pois o que ides atopar aquí dentro é algo que a min, o certo, que me reconciliou moito con eses medos que tiven eu cando escribín Orixe, e agradezoche moito toda esta potencia. Tamén tiña medo de coñecerte, pero cando entro por ali... Hai unha confusión de vagadas, Entón, sí. Entón, isto, bueno, tería moito máis que decir, pero en 6 minutos... Despois
Públicamente, non sei como nos podemos comprometer moitas outras persoas a dar unha axuda económica para que nos veñamos aquí, vale? Pois significa tamén que hai aí uns povos como son os nosos, vale? Que tamén é interesante que nos juntemos de vez en cando para abrazarnos, non? Vale? De algún xeito tamén era moi importante para min. Eu escribín este libro porque o primeiro, o que lle deron o premio, leo moi pouca xente, porque era un libro escrito para xente que xa lía literatura. Era un libro presentado a un premio onde había xente que lía libros en galego e premiaban libros en galego para xente que lía libros en galego, sí? E cando colleu miña nai non pasou da segunda páxina. Miña nai non lee libros en galego, entón dixen, teño que escribir un libro nin en galego nin en castellano. Teño que escribir un libro para alguén que non lee literatura, sobre todo para alguén que non lee literatura en galego. Entón dai saiu o Made in Galiza, con un exercicio que coincide co Nunca Máis, sí? Os que sodes máis novos coñecedelo menos, pero aquela movida que o Bolí orixinou unhas estrategias de comunicación no cine, na música, nas aulas, máis tamén na literatura. Entón eu debolle a comunicación deste libro a Nunca Máis, a todas esas miles de persoas que construímos unha Galiza alternativa a aquel atentado ecolóxico do goberno de Aznar e de Franco, non? Vale, entón, para min é moi importante crear comunidade, crear identidade, sobre todo chega da xente que non lee en galego, que non escoita música en galego ou que non ten nas súas expectativas preocuparse pola lingua galega, ou o kurdo, ou o catalán, ou o euskera, etc. Que sucede? Que eu son unha persoa que, ainda que non ia para aí, pois ao final son radical. Ou polo menos eso vin de mí, non? Como supoño que todos ustedes aquí hoxe, e todas, vale? Entón, que sucede? Pois que por aquí polo medio sí que hai algunhas cousas que trascenden ese aparente humor que nós chamamos retranca, non? Entón hai por aquí un verso, por exemplo, que se imprimiu moitas camisolas ou se fixeron pintadas, que eu nunca serei yo, non? Que en catalán sería igual. Eu nunca serei yo. Yo nunca serei yo. Jo mai serei jo. Yo máis serei. Yo máis serei yo. Mal, o primeiro. Castellano. Claro, mal. Entón iso queda ben en todas as linguas. Como os kurdos, mira, unha anécdota. Claro, a situación do kurdo... Escriure aquesta novel·la que no he llegit, no? La seva que va guanyar el premi, que va patir molt, clar, entenc que després llegint sola pugui veure aquesta mena de patiment, no? Perquè d'alguna manera, la manera com tu estàs quan escrius, no? O hi ha alguna cosa emocional que es contagia als llibres, no? Que no és que parlis de tu o que no parlis de tu, no? Sinó que hi ha una veritat emocional de les coses, no? Que es transmet. I llavors entenc aquesta detecció del patiment, no? I és curiós que diu que, clar, que ell va escriure la novel·la aquesta quan es va separar, no? I jo sempre dic que Sola és la meva novel·la del divorci, no? Jo la vaig acabar i al cap d'un mes em vaig separar, no? És tot el que em vaig dir abans de divorciar-me, no? D'alguna manera. Jo dic que sí, dos divorcis és tot un tema. No sé, sí. És una cosa molt traumàtica, no?
Ai, non sei se estou no caso. Ai, la, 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 ai, la, ai, la, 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 la. Ai, la, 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 ai, la, ai, la, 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 la. E lin outro día eu que hai un tiburón branco. Pode ser. Non sei onde estará, mas eu aquí o canto. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai, e ti si que dis, ai que hai un tiburón branco, pero si o dis ti, eu na praia non me baño. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Està el moviment, diguéssim, la part feminista que hi ha en mi, no? No perquè jo vulgui fer feminisme a través de la literatura, diguéssim, no? Diguéssim que no és una literatura programàtica en el sentit de ara faré, no? Sinó que simplement tinc una mena de concepció del món que és feminista i per tant a l'hora de narrar, sense voler, no? Es plasma a través d'això. Jo crec que en el meu cas hi ha molt el feminisme i el que és l'activisme per la llengua, no? Aquest treball per, que deia abans, de demostrar que la llengua ho pot tot. Jo crec que això, i una cosa que crec que és diferent en català i en gallec, molt clarament, és que en català tenim catalanistes de dretes i catalanistes d'esquerres, no? Per sort, no? Perquè, clar, depèn de com, si la llengua, si la lluita per la llengua s'alinea només amb una banda de l'espectre polític, després ja encara tens la batalla més perduda, no? Perquè, clar, en gallec segurament és tot més, la reivindicació de la llengua està més a l'esquerra i per tant tota la part dreta que reivindica la llengua està com perduda, no? I llavors suposo que en el cas del gallec deu estar més lligat encara, no? L'activisme lingüístic i la... Sí. A ver, ali tamén hai galeguistas de dereñas. O que pasa que son o PP, non? É dicir, basicamente, claro, é dicir, o PP sí que ten esa xente, non, traballando pois así, non? Quero dicir, hai funcionarios, non? Que traballan, sobre todo para non molestar a Madrid, non? Que son moito moi veces, non? Mais, así falando máis sobre a miña propia experiencia en relación aos movimentos sociais, sí que eu, por un lado, estou ao servizo dos movimentos sociais, é dicir, eu sí que me vexo no meu día a día como unha persoa que intenta transmitir algo sobre esa inteligencia colectiva que o movimento social, o pobo ao que eu pertenzo. Intento aportar as miñas habilidades, poñome ao servizo do meu povo, por dicirlo así, non? E iso para min tamén é un conflito, non? Porque o meu povo é un povo moi necesitado, non? Entón podo estar escribindo unha canción contra a invasión dos eólicos ou contra a desocupación dunha casa ocupada ou a favor dunha escola de inmersión lingüística, non? E é aí onde eu atopo a miña enerxía, é dicir, eu desde que escribín o Made in Galicia descubrí que a miña creatividade, como a de todos nós, é sociodependente, é dicir, depende da súa sociedade. E esa tensión que teño eu por escoitar, por convivir con xente que vive a precariedade, transformas. É dicir, eu aí atopo un motor moi importante para min, para facer unha camisola, unha escena de teatro, un monólogo, ou un conto, ou un romance, ou un canal de TikTok. Vale, entón eu aí sí que, por un lado, vivo iso, e por outro lado, sí que vivo a miña busca como autor desde o punto de vista máis persoal, máis íntimo, está ese outro conflito que está aquí tan
tan visceralmente representado, non? Isto tamén o vivo. Mas houve un momento na miña vida, por exemplo, que chegaron dúas nenas, non? Entón a miña militancia foi para, xunto a outra xente, crear unhas escolas en galego, non? De inmersión lingüística, as escolas semente. Entón, para min, sí que eu vexome, eu creo que debolle máis ao meu povo polo que me ten dado, e de feito todo isto non sería nada se tristemente pois a situación do povo galego non fose a que é a situación da maioría da humanidade, que vivimos situacións de precariedade, sexa por cuestións de nacionalidade, sexa por cuestións de xénero, sexa por cuestións de clase, non? Mais realmente que estamos penso eu, non, botándolle un pulso á creatividade contra o uniformismo, contra o capital, contra as injustizas, contra a represión, contra as guerras, non? Pois non podemos ir sós. Eu penso que hai un espazo para a nosa expresión persoal e para enfrontarnos a nos mesmos e a nos mesmas, mas eu, desde logo, a miña forza dama ao meu povo. O meu humor, a miña festa, a miña música, entre outros que hai no mundo, non? De quina manera vos han interpel·lat a Carlota i en Setxo? Quines que vos ha suggerit? Sentir un poc... La invasió. Sí, sí. Tu també ho veus, això? Vull dir que hi ha molta producció literària gallega, però realment darrere no hi ha una massa parlant gallega que respongui, o sí? Sí, é dicir, nós temos moita produción, hai moita xente. Eu supoño que, sin exagerar, pode haber 1000 poetas con un libro escrito en Galiza. Que sucede? O que sucede é que estamos nunha situación minorizada. É dicir, nós temos un canal que se chama Radio Galega Música, non? Vamos no coche, poñemos Radio Galega Música, e a mellor cada... cantas? 13, 14 cancións en inglés e en castellano poñen unha en galego. É dicir, e hai un momento moi potente musical en Galiza. É dicir, a pesar diso, a pesar de que as institucións, ou La Voz de Galicia, ou El Faro de Vigo, censuran e silencian todo ese mundo, hai un momento musical moi potente de xente que está facendo rap electrónica. É dicir, bueno, supoño, as tanxugueiras son a puntiña do iceberg dunha cultura bestial, non, que hai por aí atrás, non? Tradicional e moderno, non? Entón, quen estamos inmersos neste mundo sí que coñecemos os nosos valores, non? A cuestión é como os visibilizamos para o resto das nosas sociedades, non? Esa é a cuestión. Desde os movimentos sociais, nós, por exemplo, temos a impresión de que, vos non tedes a impresión de que está todo por facer. É dicir, hai tantas cousas por facer. Nós, o ano pasado, tres compañeros e compañeiras para a editorial A Través, non? Fixemos un libro sobre un pintor que ten 50 anos, que se chama Leandro Lamas, e dixemos, temos que facer un libro como estes de Taschen, chamase Taschen, non, destes sobre Frida Kahlo, pero para Leandro Lamas, que leva 40, 30 anos facendo obra para Galiza, non? Pois non había ainda ese libro sobre desde o movimento social para un pintor, non? É unha maravilla. Entón, cando faz iso, dis, cantas cousas hai por facer, pero seguramente tamén aquí en Mallorca habría, non só literatura, porque, por exemplo, cando eu falo da regueifa, eu sempre me esquezo de dicir que o máis importante é que se pensamos no século XIX, o rexurdimento galego, a Renaxença catalá, foi escrita, non? Porque a maioría da poboación falaba galego. A miña teoría é que no século XXI o rexurdimento ou a Renaxença ten que ser oral, porque en Galiza a xente sabe escribir galego, saben do sistema escolar sabendo escribir galego, pero non o falan. Entón, por iso, unha das nosas enerxías ten que ser para desenvolver a oralidade, e por iso a regueifa é un xogo máis, non? A regueifa o que está facendo é que xente, que rapaces e rapazas que non falan galego en Vigo, na Coruña, en Ferrol, falen galego improvisando, cantando, non? Entón, temos unha cultura moi potente, é dicir, estamos, claro,
vendo calquer manifestación cultural, as tradicionais, Entroido, Carnaval, é dicir, moito, non? E cando collemos unha das nosas mostras culturais e a levamos ao século XXI e a actualizamos ou a creamos e conseguimos crear comunidade, iso é maravilloso. E de vez en cando facémoslo, non? E conseguimos. É dicir, as escolas semente son, é dicir, como se pode crear unha escola autoxestionada no século XXI nas cidades, non? Pois para nós foi a única forma de que os galegos e os nenos e as nenas falen galego nas cidades, porque na escola pública os que entran falando galego deixan de falar aos 2 meses. E montar unha escola é moito traballo, sobre todo nunha sociedade na que a militancia é tan escasa, pois estamos aprendendo a ser militantes agora, pais e nais de 30. Cando empezamos eran 2 crianzas de Santiago, e éramos 5 radicais dun local social, 5 independentistas, e dicimos, onde vamos? Unha escola, isto que é? E pouco a pouco foise demostrando que a mellor educación en galego, con a educación feminista, ecoloxista, é a que realmente fai que o resto da nosa comunidade diga, pois nós queremos esa educación. Vamos pintar as paredes, vamos facer un crowdfunding para conseguir €500.000 que conseguimos hai 3 anos en plena pandemia, con xente que deu 50 euros, 5 euros ou 3.000. Pero nós estamos facendo cousas maravillosas, non? Fronte ese proceso que de momento non conseguimos parar, que é a españolización de Galicia. És una voluntat, no? O sigui, una llengua, si hi hagués la voluntat dels parlants, però no hi és, no? Jo sempre penso, els jueus van aconseguir ressuscitar una llengua morta, no? Si tu pots ressuscitar una llengua morta, el català o el gallec no s'haurien de morir. És un problema de voluntat, No hi ha la voluntat. Sí, poder es pot fer tot, no? Podríem matar-lo i ressuscitar-lo, no? Sí. Però, no cal, però és un problema de voluntat.